Bos días, nenas e nenos. Hoxe os vou a falar dun libro titulado Xerónimo Stilton, Viaxe no Tempo 9. A autora chamase Elizabeth Dami. Este libro é moi chulo, gracioso e divertido. O recomendo para nenos e nenas de máis de 7 anos. A editorial é Destino. Este libro incluye pegatinas, actividades, chistes, etc. Os vou a contar un pequeno resume. No Museo de Ratonia iban darlle un premio por ser o mellor museo, pero faltabanlles unhas pezas. Un xarrón, unha barra, unhas moedas e unha canción. Xerónimo Stilton e a súa familia van ao club de viaxeiros do tempo e montan o Banano Cronos, que é unha máquina do tempo. Así viaxan ao tempo, ao cumple de Alejandro Magno, ao palacio de Cleopatra e coñecen a os piratas de Francis Drake e a Mozart na corte da Viena. E así Xerónimo Stilton e a súa familia consiguen traer as 4 pezas ao museo e o museo consigue o premio. Espero que o leades. Chao. Un abrazo da miña.